Bueno, por días a todos e a todas, pasamos a celebrar o pleno ordinario no mes de marzo co seguinte orden do día. O punto número 1 é a aprobación da acta da sesión anterior. Algo que decir sobre esta acta? Bueno, Rosario non está. Punto número 2, dar contos do decreto da alcaldía. Chegaron a documentación no fondo. Vale, pois pasamos ao punto número 3, que é a aprobación do presuposto municipal do ano 26. Bueno, un presuposto, son os presupostos solventes, non hai débeda. Incrementouse un pouco respecto ao ano pasado, un 5%. Apostamos un pouco máis en atención social, na cultura e no deporte. Temos destinado máis de 1 millón de euros en investimentos reais, 1.037.000 para ser exactos, representa o 23% do orzamento. Responden ao modelo de xestión, controlando un pouco o gasto público e sendo eficientes na xestión. Priorizamos os veciños. E, bueno, é unha folla de ruta que trazamos a partir deste presuposto para que o trazo siga avanzando. Non sei se despois, bueno, supoño que as partidas a todos os recibistas, toda a documentación. Bueno, pois a partir de aí agora, esa. Bueno, nós ímonos a abster, evidentemente. Son os vosos presupostos, está claro que non temos a mesma maneira de traballar, nada, ímonos a abster, evidentemente tampouco imos facer como o PP, onde están as oposicións sempre votan contra porque sí. Os presupostos, ao final, bueno, ainda que non sean os nosos, bueno, pues sí que se van a criticar aos veciños, entón ímonos a abster. Moi ben. Rosario, por favor. Si, eu quería facer unhas... Bueno, vou facer unha pregunta concreta. No documento 16 dos presupostos anexo persoal hai unha praza de técnico de igualdade. No apartado personal laboral fixo, o sea, no apartado de personal laboral fixo, e no apartado de personal laboral temporal hai outro de axente de igualdade. Non sei se é a mesma, se é que se vai a facer outra plaza. É a mesma. É a mesma. O que pasa que mentras non se faga... Esa persoa non entrou na consolidación, entón, de momento está así. Pero hai unha sola. Hai unha sola plaza. Sí, é a mesma. Tens que creala primeiro, antes, e despois eliminas a da xente de igualdade. Ajá, vale. Eu era porque, como había dúas, pues bueno, pero é así. Pero claro que tens que dotala e creala antes de sacala. E mentras non podes eliminar a outro, porque a persona está cobrando e está desempeñando. Sí, está desempeñando o seu traballo. Bueno, eu despois quería resaltar varias cousas destes presupostos. A primeira é evidente que é moi pouco tempo, como sempre, para procesar tal cantidad de información. Resaltar tamén o pouco tempo que pasou entre a aprobación dos presupostos anteriores e este. Supoño que o futuro ven para aprobar o orzamento, que é un cheque en branco para seguir cas políticas de sempre, lanzadas, eso sí, cara ás vindeiras eleccións. Esta presa, fronte á desidia do ano pasado, ven exclusivamente pola necesidade de asfaltar e inaugurar. Non é por eficiencia. Quere ter as máquinas de asfaltar preparadas antes de que a veciñanza comece a pedir contas polo que non leva feito nos 3 anos anteriores. Polo demais, vamos a seguir gastando 27.000 euros en propaganda e publicidade, que ven sendo unha marca de identidade da casa, polo que vexo. Vexo tamén que vamos a gastar 2.000 euros no medio ambiente. Este presuposto
Ante a posible chegada dunha planta de biogás, considero que supón unha renuncia á autonomía municipal para protexer o territorio. Sen fondos non hai capacidade para vigilancia, analíticas de solos, de augas. É evidente tamén a preocupación que ten este concello, recordemos a zona vulnerable a nitratos. Bueno, outro exemplo máis. Chaman tamén a atención os 152.000 euros en actividades culturais. Isto é un cheque en blanco para festas e eventos sin control. Coas inauguracións e asfaltados que vai ter, boa falta vai facer para outras. Vemos que o 73% de cada euro que gasta Trazo depende de que outras administracións, como a Deputación ou a Xunta, llo dean. Trazo só destina 27.881 euros a investimentos reais. Case se pode decir que non se arrisca nin un euro propio en mellorar o concello. E manter o concello sen débeda tamén ten un prezo elevado, que é unha nula inversión. O que si esperemos que as administracións das que dependemos económicamente non cerren a villa, porque senón o concello obviamente quebra. Está claro que este vai ser o ano do asfaltado e que moita falta lle fai ao concello, posto que hasta o momento non se fixo nada e así estamos. De todas maneiras, vendo como se reparte, non está compensado de forma adecuada en todas as parroquias. Isto denota que o concello non ten un plan para Trazo e o único que lle preocupa facer agora é aprobar estos orzamentos para que o goberno teña a carteira chea e a máquina de facer favores engrasada moito antes do habitual. Esa é a miña lectura dos presupostos. Ok. Vale, algo máis? Nada máis. Vale, pois, sin máis, procedemos á votación. César, abstención. Votos a favor, se podemos así. Abstención tamén. Abstención tamén. E o resto a favor. A favor, se. Sí. Sete a favor. Vamos a ver, despois pasamos ao punto número 4, mocións. Hai unha moción do que trouxo o BNG. Sí, vamos a volver os acordos, así vamos a... Moción referida á ampliación das frecuencias de transporte entre o Concello de Trazo e o de Santiago de Compostela. Os acordos, primeiro, instar a Xunta de Galiza a realizar unha avaliación detallada do estado do transporte público no noso Concello en relación coa área metropolitana, de forma que se faga unha planificación global da situación do transporte. Segundo, trasladar á Xunta de Galiza a necesidade de reformular a oferta de transporte actual no noso Concello para cubrir de forma suficiente o transporte interurbano nas horas chave para garantir o desplazamento a centro de traballo, centro de estudo e centros hospitalarios. Terceiro, revisar a configuración das rutas de transporte de forma que optar polo transporte público non implique alongar excesivamente traxectos que se percorren en moito menos tempo en coche particular, facendo así que o transporte público sexa unha alternativa real ao vehículo privado. Cuarto, realizar unha planificación integral na área de transporte metropolitano de Santiago de Compostela que garanta que a estación intermodal Daniel Castelao funcione como nodo de intercambio e de conexión non só entre liñas, senón entre modalidades de transporte. E quinto, tendo en conta que o transporte interurbano no Concello de Santiago chega a un punto do noso Concello na parroquia de Xavestre, propoñemos habilitar 2 liñas de autobús dentro do Concello de Trazo, con percorridos curtos, que conecten as parroquias con este autobús interurbano que conta con maiores frecuencias que as que hai actualmente en Trazo. Unha sería Monzo, Rostán de Benza e Xavestre, e outra segunda, Trazo, Vilouchada, Chaián e Xavestre. Propoñemos tamén habilitar unha terceira liña que conecte con Sigüeiro, que é a limítrofe da que parten autobuses con varias frecuencias en Santiago. Neste caso sería a parroquia de Campo, Morlán, Castelo e Berreo, iría para Sigüeiro. Desta maneira, o Trazo quedaría conectado
con Santiago sen ter que facer antes un percorrido por todo o noso concello, retrasando o tempo de chegada á capital. Bueno, na zona, desde o Bloc estamos facendo unha campaña de transporte, bueno, toda a área metropolitana de Compostela. Bueno, creemos que aquí en Trazo hai unha escaseza deste servizo. Entón, nada, claro, entendo que xa se está falando isto moitas veces, que, claro, poñen os autobuses e non vai xente neles, que sempre se tan dito. Claro, é o que vamos falar moitas veces do tema do Peixón, por exemplo, se non tes servizos, ao final non tes poboación, a xente non está aquí se non hai servizos. Claro, hai que intentar dar os servizos que a xente veña. Hai que traballar en conxunto, non é só porque poñes a ese autobús que vai de xente, non? Son moitas cousas, pero é un servicio que é unha delas. Bueno, non sei que opinades vos, pero bueno, eu creo que sí que sería importante, por lo menos intentarlo. Bueno, moi ben. Rosario? Eu vou votar a favor. Sin objetar nada. Ben, pois eu sempre dixen, digo e repito e volvo a decir que sempre cando se ten propostas de para Trazo, veñan de quen veñan, nos non miramos a por política cando están por encima de todo o benestar dos veciños de Trazo, para eso confiaron en nós. Esta proposta a min pareceme que non é mala proposta, é boa proposta, e compartimos a necesidade de mellorar o transporte e apoiar as medidas de planificación e de coordinación coa Xunta como con Santiago, pero a proposta que trae son acordos imposibles, porque repito, está ben a proposta, o que pasa é que hai que facer primeiro a estimación do custo que vai ter para o Concello eso. Sí, bueno, está claro. Claro, nós estamos facendo, como presentou a moción en tempo e forma, fixemos un estudio máis ou menos de canto nos podería salir, e o custe estimado vaixenos moito por riba do que podría facer o noso Concello, porque vai a 433.000 euros anuais, incluso máis que o SAF. E a pesar de que Rosario diga que non facemos nada e que metemos todo en festas e tal, bueno, pois deses 4.333.000 euros que aprobaron, 4.390.000 euros, deso hai que quitar para todos os que decimos, para os servicios do SAF, para o persoal, para a luz, para pagar todas as necesidades que hai nun concello, non só están as obras. De fora vese ben, e vense as cousas dunha maneira, pero unha vez que un está aquí, pois vencedor. Ainda así, pareceme que a moción está ben, pero sería totalmente inasumible por parte deste concello. Si nos agora mesmo imos a votar en contra, si ven que hai algún tipo de modificación que se poida facer e que podamos asumilo, pois intentaríamos. Como ben di usted, pois hai que intentarlo, as cousas se non se intentan non se sabe. Intentouse varias veces, incluso puxemos fai anos uns autobuses que iban polas parroquias e traían a xente hasta aquí a Viaño Pequeno para poder ir ao médico, á banca, á farmacia, e non funcionou. Traíaos pola mañá, traíaos ás 10, recollíaos a 1 e non funcionou, tivemos que quitalo. Entón, claro, un gasto moi elevado sin saber se exactamente iso vai funcionar. Serían 250 días ao ano de servicio, multiplicando os días do ano polos kilómetros que temos, pois dá iso, 433.920 euros. Totalmente inasumible ahora mesmo para o Concello. Entón, sí, bueno, habría que ter unha axuda da Xunta ou de outra institución, se non está claro que é enviar. Sí, iso
tamén vale como resposta para contestarlle a Rosario, que di que se ceran o grifos outras administracións. Eu creo que un concello pequeno como o noso, sobre todo, é totalmente inasumible se non ten axuda de outras administracións. Por iso hai que... Pero as administracións non che ofrecen, hai que ir a pedir e loitar todos os días para dar isto para diante. Non é ben así como... Bueno, aproveito para contestar agora porque pareceme que non procede entrar nun debate deste tipo porque non compensa. Pero bueno, que é así, que lamentablemente temos que depender de outras administracións. E, Dios gracias, están respondendo moi ben contrato. De momento está indo ben. E así seguiremos. Mentre nos rebandemos, pois farémoslo así. Cando entre outra persoa, pois fará a súa maneira, como servicio civil. Entonces, pois eso, de momento, pois hai que respetar a gestión que se está facendo. A veces ben, outras veces non tan ben, a veces equivocamos, lamentablemente é así. Porque non se equivoca que non goberna. Gobernar é complicado. E xestionar cando con poucos cartos é máis complicado ainda. Por tanto, nós agora imos a votar en contra desta moción precisamente por iso. Non porque teñamos en contra de que Trazo este ben comunicado, de que haxa unha línea de bus, pois agora mesmo hai 3 líneas, unha para Ordes, 2 para Santiago, para poder ir por as mañás, sobre todo pensado para os estudiantes. Si que é certo, por resto dos veciños, pois hai veces que seguramente pois teñamos necesidade de ir, pero bueno, lamentablemente nunca tuvo moito éxito e nunca o tuve. O gasto é moi elevado para nós. E sin máis, procedemos a votación. Votos a favor? Non. Abstención ninguna. En contra? Pasamos ao apartado de robos e preguntas. Empezamos con o grupo de BNG. Vale, vou empezar esa pregunta en xa non recordo tal, Peixó. Ese xa teño aquí posto. Unha clásica, sí. Recordo. Vale, e outra cousa. Vamos, eu creo que xa foi no anterior pleno, que falei da pista de Vilar de Reo, que estaba, bueno, que estaba se desfacendo, dixeronme que estaba sin acabar. Supoño que sí, bueno, sí que había unha publicación que sí que nas redes. Estamos en día. Empezar, estamos. Vale, pero eso, pero que Sí, estamos. Que queda. Pero estuve mirando, por exemplo, aquí unha aquí en Larín, Morlán, unha que se fixo en outubro, hai 5 meses. Sí, teño que volver tamén. Está en plazo de garantía, van a volver. Sí. Digo que esas cosas hai que controlar. Sí, Pode ser que en 5 meses. teñen garantía. Se ten unha garantía xa perfecta, pero... Vale, outra cousa. Esta é unha pregunta, non sei se hai algo desto na carretera de Castenda a Rastande. Hai algo aprobado ou tedes algo feito? Sí. Bueno, esta carretera habría que facer conjuntamente con o Tordera, claro. Vai conxunta. Tedes algo avanzado? Sí. De outras administracións. Vale, está moita rata tamén, porque toda a dona está un desqueixa un pouco. Sí, case está peor a parte de Tordera que a nosa. Hai unha parte agora que case está necesitada. Vale, pero... Pois esa, esperemos que en breve que se faga. Vale, esperemos que sí. No campo de aquí, a subvención está do campo de aquí, ainda non apareceu. Non se deu ainda, non. Estamos pendientes de resolución. Vale, do campo de fútbol de Chaián, polo tema da erva, hai algunha novedade por aí? Sí, precisamente hoxe estuvo o presidente da Federación Galega de Fútbol, pola mañá estuvemos ali, estamos intentando que se leven a cabo as obras de cambio de césped. Estamos intentando, eso sí que non está aprobado, estamos intentando, estamos traballando no tema. Vale,
Habría que, sí que crear federación, diputación, xunta, de eso se trata, de que colaboren todos os organismos e nos poñer o menos posible, claro. Sí, eso está claro. Pero, bueno, eu penso que espero ter un resultado favorable en breve. Vale, facía falta porque a verdad que está habendo un movimento aquí das rapazas que van xogar. É unha das cousas que ao final sempre que vai xogar Hai moitas familias que disfrutan del, sí. E aparte ten moitos anos, o campo leva moitos anos, ese césped ten 23 anos. Está impracticable. Sí. Vale, pois a ver se vai adiante. Esperemos. Do tema aí das beiras boas e Viaño Grande, eso como está? Pois está o proxecto na Diputación e a última noticia que teño que falando precisamente con o xefe de servicio, dime que están en revisión e que están pendientes de leválo ao pleno. Pero o proxecto está ali xa enviado, xa fai pois ao mellor 6 meses. Vale, pois a ver, vamos a ver. Tamén moita falta de dar. Si, levan anos pedindo, sí. Vale, a última cousa, que este día se saiu unha noticia do tema de Busto. Falaron aquí co Concello, os de Busto? Non. Porque falaron de Bilbao aquí, pero non saben se os quedan aquí. Outra cosa é que fixeron a votación, que falaron poden votar, pero os de Busto sí. Fixeron a votación final. Eso non é tan fácil jurídicamente. Pero digo eu, claro, veño para atrás e os quedan máis. Non é tan fácil É unha curiosidade que jurídicamente. Non. non falaron nada, non? Tenes que deixar Pero xa está a cousa. vir Sí, primeiros de Santiago. sí, non. Hai que Cos papeles na mão. Supoño que non será así, pero... Pois nada máis, era eso. Vale, gracias. Rosario. Vale, eu quería preguntar, fai un tempo, non me acordo xa en que pleno foi, pero preguntei se se podría facer algo co tema dos vados aquí en Trazo, pola xente que necesita algún vado. Non sei se eso tuvestedes en Que conta. aprobaron a ordenanza antes. Que non temos ordenanza de vados, claro. Sí, sí, eso habíamos falado, que non, pero De habíamos momento falado non se se podía fixo. crear ordenanza, non tuvestedes en conta todavía. Pero ti referíese, teño entendido que foi no tema da guardería ou algo así, non? Non era no tema da guardería, era precisamente, bueno, dentro do colexio aquí, de xente que necesita, bueno, porque aí aparcan moitos coches, Entón, aí está marcado con líneas amarillas. bueno, Xa. respétano como respetan. É o que falamos cando foi o tema da guardería, igual. Hai señal e hai vado, pero non se respeta. Xa. Vale, despois saliu a noticia de que iban a modificar a aportación aos concellos no tema do SAF. Sí. E que hai un período de alegacións, non sei se o Concello vai presentar alguna alegación. Non. Non. Non será antes. Ya se subió. Eso sí, eso subiu, claro. A alegación había que subir, presentouse cando non se subiu, cando a Xunta non aportaba o precio agora como agora. Vale, despois outra pregunta que teño é se, bueno, despois da ronda de entrevistas que se viu que tuvo esta temporada, se conseguiu algo concreto para Trazo. Eso xa se irá vendo pouco a pouco. Campo de fútbol, o pabellón do colexio, que sigue sen arreglar, despois aquela promesa de palabra, non se sopo máis. Irase vendo. Non me gusta vender fumo. Pero xa irá vendo, como usted está atento ás noticias que se publican, pois tamén publicarei cando sea efectivo o resultado das visitas. Como debe ser. Vale. E agora quería comentar algo que, bueno, todos estamos ao tanto, que nos últimos meses saliu á luz, bueno, todos sabemos a existencia dunha proposta para a posible instalación dunha planta de biogás industrial de biogás no municipio de Trazo por parte de Norvento Zugué.
Segundo a información trasladada en distintas reunións, un dos argumentos que se está a utilizar para justificar esta posible instalación é a necesidade de axudar ao sector gandeiro no municipio, na xestión de purins, ante a posibilidade de que o municipio poida ser declarado zona vulnerable de nitratos. Con todo, non está clara a posición do Goberno municipal respecto deste proxecto, nin en que medida o Concello considera necesaria unha instalación deste tipo. Ademais, tamén se mencionan posibles ubicacións, concretamente na parroquia de Berreo, o que engade máis dúbidas sobre cal é a situación real do proxecto e que papel está a xogar o Concello. Por este motivo, consideramos necesario que o Goberno municipal aclare públicamente cal é a súa posición e que información existe realmente sobre este asunto. Vale, para iso traio unhas preguntas. Antes de que siga, Sí. vostede forma parte da Comisión Informativa. Sí, sí. A información que ten vostede é a mesma que ten, menos que a que teño eu seguramente. Eu creo que non procede. Cando non hai proxecto, non hai ubicación, hai comisión informativa que se creou precisamente para eso, non sei por que se insiste e porque se intenta sacar rédito de algo que non existe. Cando haxa un fundamento real para ir, mire, o outro día en Frades houve unha reunión, non foi a plataforma, non estaban as plataformas do biogás, porque aquí se viñeron de todos os lados. E resulta que ali sí que hai, polo menos hai unha consulta urbanística. Hai unha consulta urbanística feita que entrou por rexistro no Concello. Neste Concello, e digo e repito, dixeno naquela reunión, digo para estas dúas persoas que tamén están aquí, dixo, existe o mismo que existía o día que fixemos a reunión aí ca empresa. Creamos había dúbidas de si o terreno era municipal e tal. Cediuse o terreno a esa parroquia, vale? Esa parroquia agora pode usar e disfrutar do terreno que había municipal ali, vale? Unha vez dito eso, quedan terrenos privados. Os terrenos privados non somos dueños, nin temos a información dos propietarios de se a van vender, se teñen unha proposta económica, se hai algún tipo de reunión cos vecinos. Fixemos unha comisión informativa das cales forma parte unha persoa de cada grupo político para que non houbera dúbidas de que o Concello, en concreto o Partido Popular, que é o que está gobernando, tuvera ningún tipo de interés. Resulta que facemos esa comisión da cal vostede forma parte, o concelleiro Bloc forma parte, o noso concelleiro xuncal forma parte, está unha persoa da plataforma, está un gandeiro, e vostede vamos aquí con unhas cousas que eu pensei que a comisión informativa estaba precisamente para iso, para informar, a palabra xa di, é unha comisión informativa creada polo Concello. Por lo tanto, faga as preguntas que queira sobre eso. Se quere botar un eso, haga usted. Eu doullo. Quere botar unha planta de biogás que non existe, como un proxecto que non existe. Adiante. Só quero facer unhas preguntas. Pregúnteme, pero claro, eu vou contestar ou non, porque eu non estou na comisión informativa, este sí. Vale. Pero vamos a proceder. Sí, vale, entonces, despois do seu discurso, quizás vou empezar por outra pregunta. Na moción aprobada establecese que a Secretaría da Comisión debe ser asumida por personal técnico do Concello con funcións de redacción de actas. Estás levantando actas das reunións que se celebraron? Pero que reunións fixeron? Non se fixou ninguna. Fixeron eles reunión, si, a comisión reunióse. Sí, claro. Pero que Ten que convocar a alcaldesa. Para a comisión que teña as dúas é convocatoria, non había convocatoria por parte do Concello. Que tiña de reunións para falar entre vós, perfecto, e que ademais iso é do que se trata. Se realmente estamos todos polo mesmo interés, estamos para defender ese tema, o normal é que se fale, non só ir para facer unha acta, para despois publicar, salir nos medios, non. Primeiro falamos, sabemos de que falamos, pero que vas falar se non hai acta, non hai planta, non hai terreno, non hai proxecto? É que non sei de que estamos falando, non sei por que temos que enredar con eso. Cando chega un momento... Non me parece enredar, quero dicir, é un porque non tema hai nada, importante. pero sobre que discute, sobre que falamos? Non se convocou ninguna reunión. E as reunións que tuvemos,
Pero esas non é unha comisión informativa do Concello. As comisións informativas do Concello teñen que ser aquí, convocadas e levantando un acta. Convocando... O que fagan os veciños pola súa conta non é do Concello. Vale, Rosario, pero fíjate... Pero non al margen del Concello, Charo. Es un órgano del Concello. Claro. Claro, eso sí, cando haxa algo que tratar, o normal é que a comisión se dirija ao Concello e diga, hai que facer unha reunión. Convocamos unha reunión a través do Concello e a partir de aí levantas a acta. Convoca la alcaldesa. Teño que convocar eu. As reunións, é que eu pensei que as reunións que se tiveran hasta ahora, que eran reunións meros trámites para falar. Incluso falou a empresa con nós. Claro, a empresa foi usar... A empresa aquí non pinta nada. Unha comisión do Concello. Nós non podemos convocar, facer unha convocatoria da comisión informativa con unha empresa privada. A ver, entón, que facemos? Con cada empresa que veña, non entendo. É que non, por eso digo que é que non sei por que se trata de sacar rédito de algo que non existe. Eu creo que xa chegará... No, simplemente estou trasladando as preguntas, non é por trasladar rédito, o sea, por... Perdóneme, antes, cando fixo o seu discurso político dos presupostos, usted dixo que iban 10.000 euros para o medio ambiente. 2.000, perdón. Para unha planta de biogás que se vai meter. Pois eu teño entendido que... Creo que non escoitou ben. Pois quero entender entonces que usted ten máis información da planta de biogás que a mí, porque nós... Non. Pódeme creer ou non? Non vai por aí. Creo que non entendiu o que quixen decir, non me escoitou ben. Referíame que me parece pouco o investimento en 2.000 euros en medio ambiente cando hai a posibilidade de que veña unha planta de biogás 2.000 euros a que chegan para poder facer análisis de augas, para poder, non sei, pareceme pouco investimento. Pero que quere facer se non hai nada? E se o hai? Por se acaso. Pois é dotar el presupuesto. Habrá que facer unha modificación presupuestaria. Bueno, non sei, eu, de verdad, eu sigo sin entender, porque sí que é certo que noutros concellos xa hai plantas que teñen xa os proxectos metidos na xunta, e nós aquí que non temos nada, parece que estamos deseando que veña. É o que quero pensar, porque políticamente vai ser maravilloso para a oposición que veña unha planta de biogás. Nadie ten nin o máis mínimo interés en facer rédito político con isto. O que temos que estar todos a unha, pero parece que non, é imposible chegar como persoas públicas, como persoas que nos elixiron os veciños para representar os seus intereses, que tratemos de quitar rédito de algo que non existe. Temos que ir a unha. Eu creo que o dixen ata día na reunión e repito, no momento que tiñamos un problema, a ver, a posibilidade está aí. Eu, personalmente, o Partido Popular, e diso vou encargar eu, non imos facer política con a planta de biogás. Nós non a imos facer, vale? Eu creo que eso xa se dixo, e volvo a dicir aquí, e digo públicamente porque temos 3 cámaras aí grabando. E repito, nós non imos facer política, nin hai nin o mínimo interés. Pode haber unha necesidade dos gandeiros. Nós non podemos tampouco falar en nome de todos os gandeiros. Nós non sabemos as necesidades que teñen. Non sei vostede, eu non. Eu non sei realmente os problemas que teñen os... Imaginan, e vexo, este ano, por exemplo, que choveu moito. Oye, eles salen unha actividade que viven dela, que teñen que mirar os seus intereses. Claro, nós estamos falando aquí, claro, porque si é medioambiental, si, vale, medioambiental, claro que si, pero tamén medioambiental é daño cando o purín sale por fora. Entón, con isto non estou dicindo que estea a favor nin en contra, non nos vamos a pronunciar hasta que realmente haxa algo palpable, algo que tiñamos por mí. Hai un proxecto, hai unha empresa que presentou, non. Estamos dando unha importancia e vese claramente que é tema político. E canto máis se enredan, máis se ve. E os veciños non son tontos. Porque botar man de algo e empezar con estas historias, con algo, sí, repito, non hai proxecto, non hai terrenos, non hai nada. Non sei, é que non sei, de verdade, non entendo. A mí escápase. A ver, a posibilidade está aí. Pero a posibilidade tamén pode vir unha planta nuclear. A posibilidade tamén hai de caixar un terremoto. Eu creo que eso non ten moito sentido. Non ten moito sentido. Sí, bueno, sentido xa se verá.
Entonces, Pois penso entonces usted está deseando que penso veña, verdad? penso que Usted xa- está deseando que veña porque sería... A ver, a miña opinión personal Os aquí creo salvavidas. que non, a miña opinión personal aquí creo que non vai a ningún lado. Eso non vai así. Pero bueno, Como a primeira como pregunta, concelleira a ten que primeira decir. pregunta que teño que lle iba a facer, entendo que xa está contestada, porque entonces quería que o goberno municipal, como goberno municipal, aclarara se é necesario ou se cree que é necesario ou conveniente que se instale unha planta industrial de biogás no municipio de Trazón. Cando chegue o momento, o goberno municipal pronunciarase. Cando haxa algo do que poidamos opinar. E, mentras tanto, non imos pronunciarnos en algo que non existe. E iso é o que imos a decir, e manteño. No momento en que haxa algo, o goberno pronunciarase. Quere titulares? Poña iso. Poña iso. Poña así. O goberno di que mentres que non haxa un proxecto, non se vai a pronunciar. Poña iso, válelle. Iso, e se eu quere darlle volta, dello. Pero non, é que é o que hai. O titular pode poñer. O goberno municipal, a día de hoxe, non hai nada no concello, nin proxecto, nin terrenos que sepamos, polo tanto, non se vai a pronunciar. Ese é o que pode decir. Non lle vou dar o gusto de que forme un circo como isto. Non, porque é moi serio. Isto é moi serio. E gobernar é moi serio. E faltarlle respeto aos veciños moito máis. Eu penso que preguntando isto non lle estou faltando respeto. Non como eso, pero o ruido está ben, pero é ruido. Non, son verdades. Vale, bueno, agora voulle decir, despois se lle direi. Vale. Dígame, que máis? Primeira pregunta, segunda? En que estudios, informes ou datos se basea o goberno municipal para pensar que unha instalación deste tipo sería necesaria para o municipio ou o sector gandeiro? Redúcese todo a contestación anterior. Non lle vou a volver a contestar nada sobre a planta de biogás mentes non haxa nada palpable no concello ou nada que atenernos, nin ningún informe, non temos nada. Non lle vou a contestar, máis. Moi ben. Pode poñer tamén, o goberno non contesta, váleme tamén. Vale, moi ben. Como a posible declaración do municipio como zona vulnerable a nitratos, dispón o Concello de algún informe oficial que indique que esta situación é inminente ou que recomenda a instalación da planta como solución? Non. Non. Vale. Está o Concello informado oficialmente das ubicacións que ten pensadas a poñer a planta? A comisión sí? Non. Non. Sí, a comisión mandaronos un correo dicindo dúas posibles ubicacións. Pois entonces xa non me dixeron a mí porque eu non o sei. Pois entonces igual é hora de que convoque, non? Para ter unha reunión, non? Dixo o propietario dos terrenos, Non, a non. ubicación. Non, dixo a empresa. Non está ao tanto de que se Non. contestaron, o seu concelleiro non lle informou? No, das ubicacións? Sí. Non, vostede sí, sabe? Na contestación que dou a empresa hai dúas posibles ubicacións, sí. Pois cando... Posibles. Esa é a palabra, dixo posible. Claro, é posibles vale, pois xa está. ubicacións. Pois xa está. Vale. Se estas ubicacións non serían viables, ten previsto o Concello comunicar oficialmente ás empresas promotoras que o proxecto non sería viable nestes emplazamentos? Está todo contestado, Rosario. Non vou perder máis tempo a contestar, estou dicindo que xa nos comenzaremos e miraremos cando teñamos un proxecto ou unha ubicación palpable. Vale, eso quere decir que non está impulsando activamente a instalación da planta, non? O Concello? Sí. Para nada. Usted duda deso? Eu pregunto. Non, usted duda, Eu se non me estou preguntaba, pero non é preguntando, usted. eu estou A usted dalle as preguntando. preguntas, pois para Eu quen estou fixo esas preguntando. preguntas? Para quen fixo esas preguntas? Repito, o Concello non está impulsando a instalación dunha planta de biogás en Trazo. Escoitouse ben? O Concello non está impulsando nada deso. Quedou claro? Pois xa está, públicamente. Pode non publicar. O Concello non impulsa nada. Nin hai Dese tipo. suxerencias, Nin suxerencias, nin nada. por posibles ubicacións. E convido a que se usted é capaz de demostrar que o Concello ten intereses personales, xa digo personales porque supoño que así, ou como Concello, de que ten un interés
en implantar unha planta de biogás en Trazo, usted convídolle a que o diga públicamente, que o publique públicamente, que o Concello ten un interés, en impulsar, dixenlle que non. Pero repito a pregunta para que quede claro. Usted preguntou se o Concello ten algún interés en impulsar a instalación dunha planta de biogás en Trazo. Contestación do Concello, non. Vale. Pois xa estaría. Tajantemente, non. Vale, pois xa estaría entonces. Bueno, vendo que antes de rematar o pleno quería dirixirme a Rosario, deso lle quería decir, falar. Mire, creo que menos insultar, máis respetar aos veciños. Aquí non hai tránsfuga ningún. Aquí non hai tránsfuga ningún. Hai un concelleiro elixido democráticamente nunhas urnas que, por certo, superou 10 veces máis en votos a súa. A súa lista está formada, armada por un exalcalde do PP. E iso chamase democracia. Chamase democracia. O seu é ruído. E eu creo que xa a estas alturas, despois de 3 anos de legislatura, casi que levamos, creo que vai sendo hora, creemos, eu creo que a maioría, que vai sendo horas, que vayamos respetando e asumindo o resultado electoral. Sin máis, levantamos a sesión.